señora Concelleira de Cultura, señor Concelleiro de Medio Ambiente, señor Delegado Territorial de Presidencia, señor Subdelegado do Goberno, queridos amigos, autoridades, empresarios e colaboradores aquí presentes, alumnos e pais, moitas gracias por estar neste acto de apertura de curso 2017-2018. Pido disculpas antes que alguén le tengo aí un gazapo de 2016, 2017, 2018, pero que era en directo, non estaba grabado e hubo ese pequeno escarcel e problema. Bueno, vimos a empezar para facer unha valoración e para que todos vostedes, os que non coñecen a entidade e os que coñecen, fagamos unha valoración do que foi o curso 2016-2017. Para iso, vamos a diferenciar en diversas apartados. Por unha parte, a labor internacional de Queixumes dos Pinos ao longo deste ano, que consistiu fundamentalmente nos seguintes puntos. Primeiro, participamos en Kosovo co grupo de baile no Festival World Folkstar e no acto máis importante do IGF, como é unha gala internacional de entrega de premios IGF Gold Star. Seguimos coa participación no mes de xaneiro, precisamente, en Finlandia, dun evento que é un festival de música que se chama Marta Winter en Finlandia, que aparte coincidiu tamén coa participación en Finlandia Cruises, un dos maiores eventos de música popular que se fai sobre un barco que durante 24 horas hai música de folclore, e só unha entidade de música exterior ao norte de Europa participou, e por terceiro ano xa foi Queixumes dos Pinos o representante desta entidade. A parte de participación en Finlandia Cruises, estivemos participando nunha ponencia e con un congreso na Embaixada de Vietnam en París, co cal se chegou a unha serie de acordos entre eles artistas de Vietnam que están participando en diferentes actividades que Queixumes dos Pinos organiza aquí en Ourense. E participamos nun recoñecemento á cidade de Ourense que tivo lugar o día 9 de maio no Parlamento da República, no Parlamento da Rumanía, precisamente co tema do Día Mundial do Lobo, onde se recoñeceu a labor folclórica durante os últimos 5 anos de 5 cidades a nivel Europa. Entre elas, a cidade de Ourense foi unha das cidades escollidas, con Razgrad, que é unha cidade de Bulgaria, con, non me acordo ahora, Bistrița en Rumanía, Guarón en Francia e en Italia, San Giovanni Rotondo en Italia, exactamente. Aparte desta labor de Queixumes dos Pinos e esa labor de representación internacional que continuará ao longo de todos os próximos anos, no indo xa máis cercano a nós, pero tamén no apartado internacional desenvolvemos diferentes actividades. Por un lado, por o 9º ano consecutivo, en Lloret del Mar organizamos un festival que se chama Mundo Culturas 2017. Este ano foi o 2017, coa participación de grupos folclóricos de 9 países diferentes. Países como Israel, Serbia, Bulgaria, Lituania, etc. estiveron participando, ademais de conglomerar diferentes grupos nacionais e grupos do noso país vecino de Portugal. Este ano o grupo nacional que participou foi un grupo chegado de Canarias que se chama Parranda Medio Jico Parquino. Organizamos na cidade de Ourense e no Concello da Arnoia, xa creo que vai para a cuarta, para a quinta edición do Festival IGF Caravan 2017, coa participación de 7 países diferentes cuyos músicos viñeron a actuar aquí e nos trouxeron esa música popular e eses sabores populares dos seus países. Ademais, organizamos unhas xornadas interculturais neste mesmo espacio, por primeira vez, coa colaboración da Asociación Cultural Ourensana Mañanera, coa participación de grupos de Perú, de Chile, xente que está vivindo aquí pero que representa e fai traballo pola súa cultura popular. Por lo tanto, nós o que pretendemos é que este espacio sea un espacio de interculturalidade juvenil, pero non só juvenil, sino tamén de interxeneracional, é dicir, que xente de diferentes cidades pode estar. E despois continuamos con unha labora que levamos feito xa nos últimos anos e continuamos implementando. Unha labora a veces pouco coñecida aquí. Queixumes dos Pinos desenvolve a labor de dirección técnica de festivais internacionais en diferentes partes, fundamentalmente en Asturias, en Canarias, pero tamén a partir do ano que ven recuperamos ese proxecto Mundo Culturas coa Federación Serbia e coa Federación Fosca, que é unha federación na República Checa, que Mundo Culturas, aparte de facerse en Lloret de Mar, se volverá a facer
nesta ocasión en Praga, na cidade de Praga, na Plaza Oboni, na última semana do mes de agosto. Si focalizamos os traballos locais desenvoltos, pois poderemos falar da presentación deste ano dese novo espectáculo de Queixumes dos Pinos que tivo lugar no Teatro Principal de Ourense alá por o mes de abril, onde fixemos unha simboloxía moi importante ou unha posta en valor, de verdade, da cidade de Ourense e da provincia de Ourense a través do mundo do folclore, porque con ese espectáculo Ourense con sentimento. Organizamos en colaboración coa Concellería de Xuventude tamén aquí do Concello de Ourense un festival que se chamaba de captación de novos talentos, que era o Youth Talent Ourense 2017, que os ganadores dese festival se les deu a posibilidade de que participaran en festivais de música no exterior durante este ano. Organizamos unha programación cultural estable ao longo de todo o ano neste espacio, con actuacións de grupos de artistas recoñecidos e artistas emergentes que veñen a poñer a disposición do público pois todo se vou facer. Pois eran todos os domingos prácticamente os que aquí a hora da mediodía había música e actuacións para que a xente pudese disfrutar. Colaboramos no espectáculo de Óscar Ibáñez, un gran amigo noso e co que estamos colaborando xa desde fai moito tempo, e fomos elexidos pola Secretaría Xeral de Migración da Xunta de Galicia para desenvolver por segundo ano consecutivo aquí na cidade de Ourense a formación de mestres de centros galegos espallados polo mundo, que nos aquí os formábamos en 5 actividades. Os formábamos na actividade de baile regional, na actividade de canto e pandeireta, na actividade de percusión, na actividade de confección de traxes regionais e na actividade de gaitas, configurando un equipo que nos estivemos preocupando durante 15 días desta xente que levou ese conhecemento non só da cidade de Ourense, senón da cultura popular daqui de Ourense para eles. E unha das actividades desenvoltas ao longo deste ano foi participación en procesións, como pode ser a procesión de Venres Santo organizando unha banda de tambores, a procesión do Corpus, a procesión da Virxen dos Gozos, hai máis procesións, aí puxamos as máis importantes, participamos en festas patronais e implementamos novas actividades que ata agora en Queixumes dos Pinos non o facíamos. Iniciamos esas actividades con teatro, pintura e guitarra, pero que, como verán, este ano se seguiron ampliando, ¿no? E a Escola de Folclore é algo que para nos é fundamental porque é a idea básica desta entidade. Isto podemos decir que foi a labura que se desenvolvou, a memoria que se desenvolveu de todas as actividades ao longo deste ano 2016-2017, que se aqueles que viñeron o ano pasado a este mismo evento pues poden comprobar que prácticamente se cumpriu o 100%, o 90% de todos os proxectos que habíamos anunciado naquele momento. E queríamos hoxe precisamente darles contas a todos vostedes de esta actividade que se desenvolveu ao longo de todo o ano. Moitísimas gracias. Si por algo se destaca Queixumes dos Pinos é pola cantidade de cousas que se fan e que se poñen sobre o escenario, non? Hoxe vamos a facer un pequeno desfile con traxes que van a facer membros de Queixumes dos Pinos para que vostedes vexan que tipo de vestiarios utilizan cando este grupo vai representando Ourense fora de Galicia, ou cando fai os seus espectáculos aquí, ou cando estamos, porque como decíamos antes, en Kosovo. Entón, vamos a poñer algo que nos dé alegría, unha música que nos dé alegría. A ver que nos ponga o noso técnico. Por favor, técnico, ten algo de alegría para ese desfile? Aí vai alegría. Vamos a ver o vestiario de Queixumes dos Pinos. Bueno, aí ven o primeiro dos traxes que imos a presentar hoxe. Están a piques de aparecer por aí os traxes, aí ven. Aquí temos unhos traxes de época que nos presenta esta parella.
traxes que presentamos habitualmente, este traxe é un traxe de simulación dos traballos do mar, pero que tamén pudera ser un traxe para bailar todo o verano, porque cando fai moito calor é realmente como de un dos traxes que realmente lles gusta moito a xente, posto que é moi diferente ao habitual que se suele ver. Aquí temos o traxe do neno traste, perdón, o traxe de traballo, de traballar, traxe de faena, traxe de traballo de campo realmente, que nos presenta este trío que temos aquí. Agora pasamos a un dos traxes máis coñecidos, que é o traxe de gala, que un terrateniente de gran poder adquisitivo, aínda que creo que católico non musulmán, ven acompañado de dúas belas donas que o acompañan con moito poder adquisitivo este home, porque teñen tanto elas como el unos traxes ricos e bordados que nos están amosando a todos. Estes son os traxes que Queixumes dos Pinos presenta nos seus espectáculos e que pretenden ampliar gracias á colaboración das diferentes institucións. Despois deste momento de ledicia e de alegría, que tal? Vai ben? Vamos a distender un pouco, estamos moi serios todos, entonces relájense, señores autoridades, como si alguien les hubiera pedido algo, estén ustedes tranquilos, nada, he dicho nada. Bueno, les vou a contar unha cousa, chega un momento moi importante, Queixumes dos Pinos leva 24 anos, fíxense, 24 anos facendo actividade, e resulta que ao longo destes 24 anos houve xente que sempre fixo unha labora de colaboración moi importante e nos últimos anos iba recoñecendo esta xente, non? E, bueno, me vou ir para aquí porque me dixeron tens que ir para este lado e eu son moi ben mandado, a ver se ahora me ponen as luces. Eu son ben mandado e teño aquí unha marca que me dixeron aí non te pases, por aí non me paso, pero esta persona da que hoxe vou a falar é unha persona que cando non hai pasta, hai traballo igual. Que cando un cae, ele está aí para levantarte. Que é un exemplo, non só para como colaborador, sino como pai de familia. Eu admiro profundamente, ten unha facilidade tremenda de animar, a pesar de que o mellor as cousas a esta persona lle sexan complicadas e difíciles. Pero loita máis unhos principios que os leva con el toda a vida. Quere o mundo do folclore e quere todo o que tenga que ver coa cultura popular. Non naceu aquí en Ourense. Para ser perfecto podemos decir que é o único que lle fala. Non se pode ter todo.
pero ten unha familia excelente e nos aporta un cariño tremendo e un traballo tremendo. Hoxe queremos homenaxear a don Avelino Jácome, de Orixe Comunicacións, que non sabía absolutamente nada. A mí un día me van a matar. Por favor, Avelino, si eres tan amable, de verdad que está aquí. Vamos a conocer un pouco a Avelino Jácome, que temos aí. Avelino, él sempre lle chama a familia os seus polluelos, que Ixúquer dos Pinos é un dos seus polluelos, creo, non? Pero non che viñeron hoxe, que cabros, non? Esa é a mí. Pero sabes unha cousa, é que ti non ves que están aí, todos. Non, pero que están aí. Están aí, por favor. Berta, Juan, Avelino, etcétera, ese neno pequeño. Podedes vir para aquí. Porque queremos que o mellor homenaxe que se le pode facer a unha persona é familiar, pois é que este é a familia aquí. Podemos asegurar que costou moito Dios facer isto, porque é a primeira vez que facemos unha cousa e non la pedimos a él, porque temos un agasallo para él e sempre facía él, e desta ocasión foi moi complicado e tiñamos que conseguir que o resto da familia nunca vai a ningún acto, sempre le toca a él e que non desconfías absolutamente nada. Podes pasar, por favor? Si me permitides un momento, que se me olvidou de comentar ali atrás. Por favor, unha parella aí atrás, a ver se me oyen, si é tan amable de traer unha parella, ese agasallo, unha parella que traiga ese agasallo que está aquí para Avelino Jácome. Por favor, gracias. Bueno, Avelino, él en todo aprecio e todo cariño. Gracias, Avelino, por máis de 10 anos confiando en Queixumes dos Pinos. Gracias por non pedirme a pasta cando che levo pasta. Gracias por facer as cousas, como dicía Avelino outro día, tú sempre igual, para onde? Verdad, Avelino? E para onde están? Moitas gracias por apoiar sempre isto. Seguiremos moitos anos, moitas gracias por ser como eres. Gracias por permitir que diga solo gracias, vale, porque estoy emocionado y no me queda más por muchas gracias y bueno, ojalá vamos a andar merecidos, pero bueno, eu doy gracias a José Antonio e a cada feito de reunir a miña familia, pois é algo moi especial para mí. Moitas gracias. Bueno, ahora se van a facer entrega de esa roba de fiar, non é a mesma cada sobre de veces, pero que se xa pedimos a ti, jodido, non? Perdona a expresión. Habitualmente é lo que nos consigue as cosas, non foi posible porque é un controlador na súa empresa. Entonces, non tuvemos que buscarnos, non é de sempre, pero é moi parecida, moi bonita e feita de todo corazón, que se entregan os verdadeiros artífices que son membros de Queixumes dos Pinos. Moitas gracias. Foi feita con todo cariño, se podemos asegurar. Moitísimas gracias, Avelino. Moitísimas gracias a vosa familia por axudarnos a ter esta sorpresa. Por favor, parad de chorar todos, xa por aí. Que, bueno,
Un aplauso, de verdad, moitas gracias. Bueno, xa estamos. Vamos a continuar, ahora sí vamos a falar dos proxectos para este ano. Creo que é importante que coñezamos os proxectos que imos a ter este ano desenvolvendo nesta entidade. Por un lado, temos proxectos que denominamos clave porque xa están tan consolidados e teñen tanta repercusión que consideramos que é moi importante. Repercusión tanto aquí como no exterior. A organización do Festival Illescada, a organización do programa cultural Sábados en Festa, porque queremos anunciar hoxe aquí que hasta agora eran domingos en festa. Agora pasa a ser os sábados ás 8 da tarde cando vamos a ter as actuacións. Un pouco por petición popular, porque nos decían que os domingos a hora de comer era a veces a xente un pouco complicada e cando a xente che quere cambiar para poder disfrutar mellor das actividades, pues cambiamos e o ponemos a disposición da xente, ¿no? Organizaremos novamente Youth Talent 2018. Continuaremos colaborando coas xornadas interculturales e, como decía antes, faremos Mundo Culturas en Praga por primeira ocasión dende fai unha serie de anos. Temos a conformidade da Secretaría Xeral de Migración da Xunta de continuar con ese programa de formación para mestres que volverá a estar en Ourense con todo o que iso supón para Ourense, sobre todo de recoñecemento exterior do que Ourense para xente que son mestres destas formacións diferentes que comentaba antes nos seus centros galegos e sobre todo Ourense, que por desgracia somos unha terra que tivemos que emigrar moito, pero por suerte somos moi recoñecedores de esa labor de emigración e de toda a xente que fixo, pero Ourense é un exemplo de un espacio onde se pode desenvolver perfectamente este tipo de programas. E continuaremos coa dirección artística de diferentes festivais en Asturias, en Canarias e por primeira vez vamos a dirixir un festival en Francia, precisamente en Mongargán e outro en Portugal, que é en Porto Santo, en cual tamén é moi importante para nós. As actividades que vamos a desenvolver aquí volverán a estar dirixidas a baile galego en diferentes idades e niveles, non importa a idade que teñan. Si van buscar un sitio para bailar, non van a tocar outro mellor. Queren aprender baile galego, teñen que vir aquí. Non hai outra opción. A mellor opción é dicir, aquí. O peor, aguantar os profesores. Mellor dito, a este profesor. Se está a outra profesora, non teño problema, que é moi maja e a vou a presentar nuns momentinos. Pero a este profesor é máis complicado. Gaita e percusión, precisamente, un profesor fantástico que despois vos vou a presentar. E temos por primeira vez unha actividade dirixida a nenos e nenas ou persoas con dificultade funcional. Vamos a ofertarnos este ano por primeira unha actividade que é folclore adaptado a persoas con diversidade funcional, porque temos participando nas nosas actividades xa persoas con esa dificultade e consideramos facer unha oferta específica e moito máis dirixida a persoas porque teñen exactamente o mesmo dereito que a nós, que es que non temos ningún tipo de diversidade funcional, a disfrutar, a aprender e a vivir o mundo do folclore. Por iso consideramos que é unha das grandes innovacións que nos ofrecemos. E temos diferentes actividades. Temos teatro este ano, temos guitarra, que aquelas que queren ver como mentras están os fillos bailando queren ganchillar, calcetar e tal, calceta e ganchillo. Pintura, temos un proceso de pintura espectacular, hai que ver a pintura. Canto moderno, un cantante xoven que nos está cantando tamén orquestas, que estará hoxe tamén aquí connosco. A ver se deu tempo a chegar porque tiene unha entrevista. Temos música en movimento e temos cantos de taberna. Que queremos simplemente aprender a cantar para ir a Palmés, ali ao teleclub e botar aí unhas pezas. Pois vamos, pero vimos primeiro aquí a aprender, non se pode ir de calquera maneira. Señor Pepe Araujo, usted non pode cantar de calquera maneira. Que ten que facer? Pois soltar a pichiña e vir aquí. Hai que soltar os 20 euriños para aprender a cantar. É así de claro. Bueno, estemos abertos ao prazo de matrícula. Estaremos abertos hasta finales deste mes. Así que non hai dúbida. Edades diferentes, niveis diferentes, profesores excelentes, hai que vir aquí. Les vou a presentar algúns dos profesores. Hoxe temos connosco aquí, vou a pedir que me abran aquí a luz. Ah, sí, tenenme cegado.
o profesor de gaita Javier Colla Álvarez, de gaita y percusión. Acá por ahí, Camino de Artes, no sé dónde ahí ven, o sea, estoy viendo moverse. Tenemos otro guitarra también, Víctor, canta por ahí. Víctor, ¿dónde estás? Por favor, aproxímate. Gabri de canto, no sé si te dio tiempo a llegar, sí, ahí está Gabri también. Miguel Coelho está por ahí, de pintura, no sé si se atopa por ahí, no sé si dio tiempo a llegar, Miguel Coelho. Non lle deu tempo, Carlos Pérez en teatro, pero non o podo facer vir aquí. Pero temos a unha profesora que se chama Uxía Seoane. Uxía, por favor. Sí, mira, aquí ven. Este que vos dixen eu que era boa. Eu non son boa, eu non era Uxía. Ele era boa. E aparte, aproveito para decir que non só damos clases aquí, estamos dando clases en 5 colexios diferentes da cidade de Ourense. Estamos dando clases no colexio de Mariña Marsa, no colexio Manuel Soeiro, no colexio de Vistahermosa, no colexio Inmaculada, por aí, e no colexio da Ponte. Gracias, profe. Muy ben. En todos esos colexios, o cual, o número de alumnos totales desa actividade supera en este momento os 120 alumnos, o cual está moi ben porque creemos que é fundamental ese traballo en colexios para axudar a que coñezan a nosa labora. Non sei se me quedou algún profesor por aí perdido. Temos manualidades, é verdad que se me olvidaba de decirlo, que é unha actividade que ofertamos, pero non me acordo o nome da profesora, disculpademe, son así un pouco despistado, porque ao longo do ano vamos ir facendo actividades e vamos ir ofertando actividades, por lo tanto, hai que estar atentos e que hai que facer? Está clarísimo. Protesta de gaita, que hai que facer? Apuntarse. Soplar. Tamén soplar. Guitarra, dille algo aí. Ir aquí e apuntarse, como sempre. Eu diría que un tiquitiquitín e xa está. Cántame algo. No, estas veces caerse muy fastidias. Claro, un chico viene para lucir palmito, porque es guapito, y a ver si las chicas le hacen caso. Teñen que anotarse, non? Claro, bueno, pois este é unha parte do equipo o cual quería que coñecerades Miguel Coelho, tipo mestre de pintura, que non podo estar agora aquí neste momento, e bueno, pois xa sabedes, pois aqueles que coñezades, que queiran facer actividades, quen está aí? Alguén me está? Chegou Miguel Coelho, pois entonces chamamos a Miguel Coelho, que é o mestre de pintura, aí está. Podes pasar. Mira, para que te conecta, para que te veas, Miguel, e te vou a botar agora, xa. Vale? Bueno, pois nada, pois aquí tendes a maior parte do equipo de profesores que estamos todos a vosa disposición. Moitísimas gracias. Bueno, pois, despois de facer esta presentación, entramos xa na recta final e vamos a entrar precisamente con baile, con folclore. Vamos a entrar nesa recta final con unha muñeira, van a vir con un traxe diferente. Creo que xa desde o tempo a cambiarse. Con todos vostedes, muñeira da Areal, que salen os músicos, aí venen os músicos, me traen a pandeireta, os músicos, sí. Recordaría saben de traer a pandeireta, no, están mirando aí. Bueno, os presento o máis pequeno da agrupación. Pedro, o acordeonista. É para que me traigan unha pandeireta, decidille que me traigan unha pandeireta. Fixados, é o máis pequeno da nosa agrupación. Quero aproveitar antes de que bailen para decir que a maioría dos que están aquí, algúns que non puderon vir, fan un esforzo moitísimas veces enorme. Están estudiando, neste caso, Santiago, Vigo, Coruña, etc. E veñen moitísimas veces por temas de prácticas, etc. Se pegan un esforzo e un traballo realmente brutal para poder ensayar e para poder ser partícipes das actividades. Así que, de verdade, para ti, para vos, para todos os que están dentro, transmitidelle o agradecemento personal por ese esforzo, porque temos que seguir loitando por levar a economía de Ourense, que o vivimos, que o queremos, que o amamos, e a nosa folclore por todos os sitios posibles. Muñeira de Areal.
Estes son os verdadeiros artífices de que este traballo todo merece a pena, porque fan un esforzo e un sacrificio que son exemplo, e moitos que non puderon estar, porque xa digo, a universidade tremenda, verdad, Mateo? É tremenda, que chegaches ainda a fechar esta punta, non estuvo mal. De verdade, novamente, yo decía antes, gracias a todos por a vosa participación neste acto de inauguración. Gracias a todas as autoridades aquí presentes, os concelleiros, Belén, o xefe territorial de Presidencia da Xunta de Galicia, o subdelegado do Goberno, amigos como María Teresa, a Juan Angeitos, que non me conecto todos os nomes de todo, pero gracias de verdade a todos vos. Quería dar as gracias, se me permitides, pediría un aplauso para aqueles que fan traballo que non se ve. Esta xente que está aí detrás, que estuvo traballando para que todos os trajes estuveran no seu sitio, para eles un aplauso moi grande para eles. Para que todo sexa moito máis fácil de explicar a través das presentacións, Javier Enériz aí a los mandos. Para xente que estivo Isabel, outra Isabel, bueno, que nos puxeron este decorado tan bonito ao longo destes días. Moitas gracias, de verdad, David, vaya descubrimento, mira que deu boa xente este colexo Albino Núñez, que estuvo currando tamén moito aí, gracias a todos eles, a todos vos, gracias, un aplauso. Carlos, estás aí, que non se ve, porque estás coas cámaras e estás mirando, aparte de ser un mestre de teatro, temos unha televisión por internet e que seguiremos traballando a fondo. Tendes que me acoller o canal de YouTube e vades a ver todas as actuacións e entrevistas que se fan aquí. Gracias, Carlos. Gracias, Alex, aos mandos da luz, do son, que estás aí. E gracias a todas as persoas que ao longo de 24 anos ven confiada en Queixumes dos Pinos. De verdad, gracias a todos vos por estar aquí. Ahora vamos a terminar, vos podedes ir xa podedes irvos a cambiar. Les vou a decir que vos deixen un anaquiño solo de chourizo dos pinchos, vale? Son un para repartir. Un aplauso para ellos. Estamos aquí para axudar a facer barrio, estamos aquí para axudar a facer cidade, para seguir traballando por a cultura. Aquí rimos, aquí choramos, aquí traballamos e aquí nos agotamos. Pero seguimos con ilusión, unha ilusión que nos tempos que corren é moi necesaria para mellorar a sociedade. O folclore e todas estas actividades fan que a xente teñamos unha serie de valores que favorezcan a convivencia en paz de todos. Hoxe o que queremos, máis que nunca, é mandar esa mensaxe de paz e de unión para que todos, como sociedade, vivamos en paz e felices, que é o que queremos. E iso o fai o folclore. O vamos a deixar con unha música, con un show de luces para que disfruten e cando se acabe les vamos a convidar a que tomen connosco uns pinchiños. Moitas gracias e dou por inaugurado, que este tiña que dicir ahora este pé, entonces iba a darlo, pero dou por inaugurado ao acto de apertura de curso 2017, 2018, un ano de retraso. Muchísimas gracias.